Uns instantes que están xa iniciando a maniobra. Efectivamente, estes momentos vai na embarcación de Cabo de Cruz. En segundo lugar, a baliza número 1 para a embarcación da Cabana de Ferrol. En tercer lugar, temos entre Pirillo e Ares. Entra Pirillo en estos momentos. E Ares inicia a maniobra da súa terceira e última ciaboga ahora. Falta a embarcación que ve un pouco retrasada, a embarcación do Cruz Remo Muros pola baliza número 5 para facer a súa terceira e última ciaboga. Recordamos que unha vez finalizada esta quenda, darase salida a quenda de categoría infantil masculino, donde participan Rianxo, Ares, Esteirana, Cabana e Cabo de Cruz. Estas embarcaciones estén atentas aos órdenes dos árbitros unha vez finalice esta quenda. Xa temos aquí moi preto as embarcacións, ben destacada xa a embarcación do Cruz Remo Cabo de Cruz. E por a baliza número 1 intentando cortar metros a embarcación da Cabana de Ferrol. Últimos metros para a embarcación do Cruz Remo de Cabo de Cruz, que vai entrar en primer lugar claramente. Segundo, en estos momentos vai a facer a entrada. En segundo lugar, a baliza número 1, a embarcación da Cabana de Ferrol. En terceiro lugar, por a baliza número 3, vai a entrar a embarcación de Pirillo. En estos momentos vai a ser para a embarcación de Ares pola baliza número 4. Falta por entrar a embarcación do Club de Remo Muros pola baliza número 5 para dar finalizada esta quenda. Están as mozas jogando ali os últimos metros xa. As 4 embarcacións que entraron en meta poden pasar xa control de embarque e teñen que pesar tamén embarcación, Cabana, Cabo de Cruz, Pirillo e Ares, control de embarque e control de peso de embarcación. Os últimos metros para a embarcación do Cruz de Remo Muros, as últimas paladas. Aí as estamos entrando. Muros, quinto lugar. A continuación, agenda categoría infantil masculino. Recordamos para estes rapaces, baliza número 1 Rianxo, baliza número 2 Ares, baliza número 3 Esteirana, baliza número 4 a Cabana de Ferrol e baliza número 5 Cabo de Cruz. Estas embarcacións vayanse aproximando cada unha a súa baliza para quedar a